Break my heart can stand another lie. I said, please don't use me as you fool. Ahora soy la cruz con que bendecir lo que hoy tendré que sacrificar, la palabra mágica con que abrir la puerta que ayer decidiste cerrar. ¡Ay! El favor que nadie me va a pedir. Que tal? Que tal? Como estamos? Bueno, iba a facer hoxe aquí contar os contos, facer o monólogo, iba a facer con mascarilla, porque os vou que ten a mascarilla, que a podo poñer, e fajo pleiba, solta que yo pleiba eu. E facer pleiba. Pero non, a miña xente non merece isto, a miña xente merece que o pasemos de maravilla, que riamos e que pasemos aquí unha casi media hora. Bueno, vou usar aquí. Hai que facer moito caso ás autoridades sanitarias, como dixo miña veciña, as autoridades portuarias. Moitas cousas hai con isto do confinamiento. Teño unha veciña que está na casa e ela non está confinada, ela está confitada. Dixo, Ise, touche confitada na casa, porque non salgo, estou facendo ali todo, eu, como dixen as autoridades portuarias, non salgo dali. Ela está ali metida, está confitada, por qué? Porque agora a xente dáselle por facer pan. Todo o mundo coce pan, fai pan. Antes nos forniños de pedra, ninguén quería estar ali aguantando calor e facer pan, e agora fan pan nas casas hasta fartarse. Nunca tanta fariña se vendeu, sobre todo por Villa García, a miña amiga Sofía, un bico. Bueno, o que iba. Vamos contar un poquinho da miña historia, que a maioría xa sabedes, pero nestas aplicacións novas, nestos streaming, nestas webcams, nestas cousas todas, hai moita chavalada. Entonces, moitos non sabedes a miña historia. Eu chamome Isi, e levo 20 anos traballando na televisión, xa antes fixera teatro, e xa sempre fun como digo eu, un payasete toda a miña vida, desde pequerrechiño, xa a miña nai. Eu tiña a maestra na casa, que era a que me aprendía a ser parrandero e a ser monero. Digo aos veciños, Isi, non lle chejas a túa nai, ou non lle chejabas, que miña nai falleceu, a suela dos zapatos. Dijo, yo va a rea, e dime, túa nai era el demonio. Túa nai facía rir os mortos na caixa. Os mortos na caixa, nos velatorios, e rían os mortos na caixa. Era tremenda, tremenda, tremenda. Pero diré vos, como tres nais? Pois sí, nai que me pareu, que me falleceu o ano pasado, Rosa, a nai que me levou na barriga, Rosa, esa a nai biolóxica. Despois tuve unha nai adoptiva que me falleceu con 93 anos, tamén de velliña, e esa adoptoume de pequeniño. Legalmente puxemos apellidos, miña nai traballaba na casa dela e me adotou, e foi a miña nai adoptiva, que me criei con ela desde os 2 anos e medio que me adotou, e eu fui bandela con 14 e falleceume cando eu tiña 34. Agora xa teño, bueno, cumplín o ano pasado 40, pasa moi rápido os anos. Este ano cumplín 47, sí, 40, 47 pasa. Ao chegues alá xa verás, pasan rapidísimo. Ui, os que vestían menos de 50 para arriba dirán, la madre que te parió, ou las madres que te parieron. E de 50 te pasa máis, desgraciado, ainda pior, como di miña filla, pior. Bueno, pois dúas nais, ela a terceira. A terceira é unha tía solteira que me criou, que sempre estuvo na casa, a que me bañaba de pequeniño, que me mandaba á escola, esa miña tía, quinda me vive, e vai pa 95 anos e anda como unha bicicleta, di ela, son máis dura que un cachote, vai me ver quedar con pau na cabeza, non me quieren allá, non? Foi era, claro, fun toda a miña vida á misa, algo tuve que janar, claro, e xo era, janeanos e edad e anos, e agora di que non queren alá. Sempre iba a misa, e dicía a miña nai, Rosa, hai que vir á misa con mi hijo. E dicía a miña nai, non, miña irmán, vaite ti, con unha que vai á misa e pida por todos, xa está, xa cheja, para que van ir todas. Tontería, perdelo tempo. Entón aí tedes, nai biolóxica, nai adoptiva e nai que me criou. Tres nais, fillo de solteira e meu pai néjame. Oe, tamén é mala suerte, e soi cajadito e cuspido. Se vos poño na miña aldea 100 homes sin hilera que dixan hola, o meu di hola, o pai dixe. Os veciños conócelo todos, todo o mundo di, ai, es cajado e cuspido, non te puede negar, idéntico. Os fillos de solteira non se nejan, Se sabedes alguén que teña un fillo solteiro, dicille, hai que reconocelo, os fillos non se nejan. E mira que burro, miña nai quedou solteira, el quedou solteiro, poderon dormir quentes en inverno. Bueno, no verán non, que fai moito calor, a cheja talá, pero no verán, bueno, as cousiñas, pero no inverno que fai frío, xuntarse, maravilloso, pasalo ben, e como dixo eu na radio gallega, tunda, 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 pero tunda da boa, de pasalo ben, e rabuñar o cabeceiro,
quen non rabuño a cabeceiro, Estás a veces con a gente na cama e dir, ai, rabuño o cabeceiro. Bueno, o que iba, xa conoces un poquinho a miña historia, e diredes vos, e por que te chamas Isi? Por non me chamo Isi, chámame José Manuel. Pero cando empecé na tele, hai 20 anos, dixéronme, nun casting que fixen, partido hoxe, que estou aquí nestes rollos de streaming e tal, que estou hacia unha cámara e hacia outra, contándovos aquí a miña vida. Pois resulta que me dixeron que contara un pouquiño de como me chamaba, de onde viña, de tal. Entón eu dixenlle, chamame José Manuel. Iso non nos vende. Dixen, bueno, pois non nos vende, eu que sei, pois, non sei, poñemos o precio máis barato, eu non sei, algo que venda, non sei. E dixenlle, no instituto metía mano coas rapazas e chamábame Isi porque facía como o Gat Isidoro. É como fai o Gat Isidoro. E se o fai así. Oi, teño 47 anos cumplidos. Eu a veces traballo, chejotar, a facer monólogos, pero adiante, agora co coronavirus menos, pero bueno, cando había monólogos, esperemos que pronto volvan a vir, e as festas e todo, e volvamos á normalidade como ten que ser, sempre con precaucións, non medo, precaucións, e eu facía monólogos, e entón que pasaba? Pois resulta que chegaba a miña casa ás tantas da noite. Nos traballamos, como decía Edith Piaf, para nós o anochecer é o noso amanecer, porque cando imos traballar, ás noites, que cando hai os monólogos, cando hai as festas e cando hai os contos. E entón, que pasa? Eu collía, e viña de traballar ás 2, 3 da mañán, chegaba a miña aldea, e eu vivo no alto de toda a miña aldea. E como miña collía, abría a ventana todo en silencio. Se chove non vale, porque os caras non teñen olfato, e non oen ben. Pero, se non chove, eu salía ali á ventana da miña aldea, pola ventana empezaba. Empezan os caras da aldea, empezan a encender as luces, allí non duerme ni Dios. Teño feito o gato en algún monólogo, en algunha festa en exterior, e facer o gato, e estar a xente ali na feira, na festa, e na feira que eu fago ali, e resulta que os caras da aldea ladrando, e os 3 cerdos están ladrando os caras. Eso hasta os enjaña ás veces. O outro día un veciño estaba tomando café con el, e o can pasaba por ali, e de repente pasou e fago yo o can. E o can, e dixo, ostra, que ben o faz? Pensa que é un gato. E o can corría por un lado, e eu marealo o can, e pasaba outro, e o can, hasta que de repente o can parou diante miña, xurvos que isto foi certo, parou o can diante miña, e fago yo o can. E o can quedou así mirando para min, coas orellas así nin subidas nin baixadas, e mirando para min, e chegou un punto que mirou e faime. Bueno, xurvos que me mandou a por aí adiante, dixo, me vacilándome todo o rato, Dios que te fixo. Así que cuidado, cuidado. Daí ven o nombre de Isi, que imitaba o Gat Isidoro, e me quedou para a vida. Xa agora Manolo, José Manuel, poucos veciños me chaman. Na familia, meu irmán ainda Manuelito, meu irmán ainda algo. E bueno, pero despois a familia moi achegada. O resto, Isi, e pensa que son Isidro ou Isidoro. Pois non, José Manuel. Bueno, e que conto eu? Pois nos monólogos conto cousas reales, cousas que me pasan a min, que lle pasan a miña familia, que lle pasan aos meus amigos, pero eu creo que ter humor e reírnos de nós mesmos é o máis bonito do mundo. Por exemplo, miñas 3 nais, a adotiva decíame sempre, a mí non me nombres, cá, ela non. Pero miña nai biolóxica era tremenda, facía cada unha que ela metía medo. Eu tinha chegado ali á casa, e miña tía igual, miña tía que dixo eu que sempre, ese é máis gordocha, e aquí ainda me pide, ten 95 anos. E día, morra Marta, morra farta, o día que explote, explotei. Eu quero comer, vivir e desfrutar da vida. Esa ten un encofrado. Dides vos, que é o encofrado? O encofrado é unha braja, faixa e sujetador que ela ponto de xunto que compraba na feira, aí na feira do Jando, compraba unha faixa por aquí con uns volantitos por aquí polas pernas, e todo encofrado, e diela, é un encofrado porque me apreta, diela, me encofra, como os albañiles cando poñen as tablas para que non escape o cemento para encofrar. E ela tamén encofra mete un ben encofrado para dentro, encofrase toda, cos corchetes e cerro. Dixo, madriña, iso me xusteu encofrado, porque meu amigo, aprétame todo, agárrame moi ben, e sabes para que me vai moi ben o encofrado? Dixo eu, para que? Vai moi ben por gases. Dixo, madriña, iso non te fai nada por gases, si, vai moi ben por gases. Dixo, por que? E diela, porque meu amigo, aprétame tanta varija para dentro, e unto todo para dentro, que como apreta todo, non teño sitio por gases, e diela, e non teño gases. Dixo, vai a ter gases igual. E diela, non teño, porque vou para a cama, quito o encofrado, peideo toda a noite. Oye, e ela di que lle vai maravilloso por gases. Bueno, cousas delas. O outro día estábamos ali, e nós tiñamos a parada das uvas, cando agora xa están botando outra vez uvas, pero aí atrás había as uvas, caíron as uvas, eu quitámolas, agora xa ninguén fai viño, e entón nós quixemos podar a viña. E dixo eu, meu irmán, hai cortar esta viña, porque agora está aquí a folla, e xa chega ela, que ela é un goberno. E diela, esta parra das uvas ainda é un peligro para unha persona como a miña edad. Ainda podo patinar aquí na folla, e cair, rompo unha cadera, e despois hai que curar nun hospital. E a mariña, a folla xa que teremos meu irmán e eu, e máis xa podaremos a viña, que eso non ten apuro ningún. Apuro ten porque
Mirou así e dixo, eu se collo a escalera de aluminio, ela chama aluminio, a escalera de aluminio e a poño contra a parede, e dixo ela, inda vou subir eu para arriba e dou. Pero quedou así mirando e dixo, no, o que pasa que aprieta mal o encofrado e teño medo que non me dea e podo cair. E dixo, sácate dai, que vas subirte pola escalera de aluminio ni nada, que che patina a escalera para atrás, que hai que agarrar, que rebala a escalera, que a ser fandangaste. Ti, con 95 anos, estás gillada. E colla colle, meu fillo, marchaba o meu irmán para outra casa, non tarda 5 minutos, ala ven ela. Ai, veñome batendo como a ordajota. Dixo, que fixeches? Caíches. Que fixeches? Dixo, ela, pior. Eu, pior que? Pior. Dixo, que fixeches, madriña? Dixo, Deus me tentou a poñer a escalera de aluminio pejada contra a parede. Pero non che dixemos nós que non puxera a escalera de aluminio ni nada, que o facíamos meu irmán, mas eu fuches para dar a viña. Dixo, ela, cá, non dei. Dixo, ela, o que fixeches? Escoítame, a ver que te escoito. Puxo a escalera de aluminio pejada contra a parede e empecé a subir. E en vez de levar a tixeira de podar a pequena, levei a tixeira grande, a dar maceiras, a dar mangos grandes corgomas. E eu, sí, é que? Meu fillo me tira debaixo do brazo, empecé a subir pola escalera arriba, e o que cheguei ao alto de todo, quitei mal como pude a tixeira, e cortei un jomo de ser da viña, unha rama da viña, e tras! Rompeu a escalera, que pasou? Ai, que topetazo, o que? Meu fillo, tras, e o que? E di ela, cortei o cable da luz que vai para a casa. E eu, ai, la madre que te pariu, mas eu, madre, non che dixen eu que non subías. E douche corriente. Dixo ela, que va, co encofrado e co ferro todo que leva por aquí, solo sentín un pequeno cosquilleo. É dura como un toro, é dura que se di ela, son dura, vai me meter que dar cun cachotazo, que non marche para outro mundo, non me queren. Son moi católica, non me queren alá, claro, fui moi religiosa. Bueno, non chega con ela, miña nai pior. Ven meu irmán que dime, vai onde a tua nai. Dixo, que fixo? Unha dardela. E eu, sabe Dios, la conozco como se la pariera. Que fixo? E di, vai, te dixo que te enseño o brazo. Chego ali, amarrosa o brazo, como unha nena pequena. Que pasa? E eu, o brazo, non agaches, que ten o brazo? O brazo non ten nada, que ten o brazo? Dixo, que ten? Que xo meu irmán que tiñas pintado de azul, enséñame o brazo. Remanga para atrás, o brazo azul como un pitufo. Xeu, la madre que te parió, que botarías ti nese brazo, Rosita? E di ela, botei o que me dou a miña médica po delor. Ou son eu tonta, son eu adiota. Teño o que me dou a miña médica po delor. Ali na miña terra, en Arca daqui da estrada, todo o mundo fala ao revés. Teño unha veciña que foi ao untamiento pa coa alcalle limpe a coneta. Que dixeronlle, señora, a coneta xa lla limpia o seu home, aquí limpiamos a cuneta. E ela mirou por lado e dixo, ai, mi madre, non se quera nada comigo, señor alcalde, que me parece que é casado, coidado. Sabe Dios que ela pensou? Teño outra que foi ao banco e pideu, en vez dun préstamo por subsidio, un préstamo por suicidio. Coidado. Outra doulle un ataque cerebral ao pulmón. Bueno, eu sei, se caso, vou a cabeza para arriba, xe para baixo. E outra que teño, dime sempre, Ise, touche moi mal, ven ao entierro, que todo unha hora para outra. Colla o ojo, muller, mira para aquí. Teño nesta perna unhas avaricias. E colla muller, pois mira outra, que non tratas unhas lujurias. E di ela, toda tónica. Ela está tónica ou a súa, ela está algo. Dixo-me, mira, vouche dicir unha cousa, o alcalde que teñen en Cuntis non limpia nada. Eu el ojo. Home, fun outro día a un untamiento, e dixo, por favor, quero que me poñades ali diante da miña casa un acantilado. E dixo, muller, acantilado en Cuntis, como non sea por río, playa non hai para poñer un acantilado. Si, home, si, por onde vai a porquería. E dixo, señora, o alcantarillado. Todo falan ao revés. Bueno, unha que foi ao banco, que este fixo moita gracia, foi ao banco e dixo, ai, touche moi contenta. É logo, dixo do banco, é logo. A rapaza aproboume todo, e agora, a aprobarme todo, vai a Madrid. Dixo, é logo que che vai a Madrid. Vai a Madrid porque aprobou todo, vai facer un máster e vaise inseminar. E dixo o banco, muller, inseminan as vacas cando andan o boi. A tú irás examinar. E dixo, ai, que vergonza, claro, ai, dixo mal, ai, se calquera rise de min. E dixo do banco, non se ri ninguén, porque a rapata ten 19 anos, e vaiche a Madrid, e se cara venche ben inseminada. Fíate da rapaza. Bueno, o que iba, miña nai, que vou do conto para outra. Miña nai, que lleva a Rosiña, que botaches no brazo? Ela remangou e dixo, botei o que me dou a miña médica po delor. Eu, sabe Dios. E dixo, eu licho o prospecto, lin, que poñía Mama Rosa? E dixo ela, espera que faja memoria. Xa sei o que poñía. Echar en el brazo e distribuire. E eu, moi bien. E distribuiches? Distribuín o que, mira, para aquí. Distribuín para baixo, para arriba, un texto que me cansei. E eu, que?
foi maravilloso. Non dormía nada en toda a noite. Dormía co brazo así levantado enriba da almohada. Non daba dormido, non pejaba ollo. O can da fonte, o can de verdura, os cans todos da parroquia, pasou o coche tal. E eu ser mentira, porque fun á túa habitación e estabas así. E dímela, nese momentiño cerrei un pouco a vista e descansei. Mentira, dorme toda a noite, o que pasa que non se dá cuenta, ela inventa. Que Mama Rosa, pero que botache no brazo? Botei o que me dou a médica ou son eu tonta? E onde está a medicina? E díela, na cociña. Xo, espera aí, ela vou á cociña. A cociña, onde está? E dímela, no segundo queixón. Eu abro o queixón que empecé Mama Rosa. Ti botaches isto? E dímela, botei. Qui é? Botei no ben. Qui é? E eu, ai, líche no prospecto. Di, lín. E eu, que poñía? E eu sei outra vez, e dixo ela, xa sei. Poñía echar en el brazo e distribuir. Miña Mama Rosiña, por Dios. Echar en un vaso e diluir os polvos para o dolor como frenador para a gripe, e ela untou, e dixo ela, é que por me foro. Dixo eu, Mama Rosa, é como que nos tira, non che fan nada. Dixo ela, fan porque boteinos na piel, e a piel chupounos para dentro, absorbeunos. Dixo eu, Mama Rosa, non absorbe nada, como hai a piel? Dixo ela, que entenderás ti de medicina, burriño, que entenderás ti? Vamos a ver, non metes un supositorio e non chupa tamén para dentro? Pois ela foi eficaz, ela tremenda. Mira, outra que fixo. Chego dela e dimela, Manuel, que le chama el Manueliño, Manueliño, vente. Que non nos vexa ninguén. E eu, ojo, vouche contar un secreto. Se os teus secretos, sabe toda a parroquia. E un que non sabe, mándale unha carta certificada. Está a tua cuñada por aí? Non está. Foi comprar o terrón de Navidad. Dijo, eu o turrón, si o terrón, ela dio mal outra vez, o decío. E digo, eu, é que foi ao barato. Eu, logo tiña o precio. Non, o barato sale caro. Eu, por qué? E di ela, meu fillo, o blando non é o castaño, e eu, é colicuá. E di ela, non se traja. Talmente papel, metí na boca, escupino, seco como a papel. E eu, pois o duro non dá ruido, ti cos dentes que tar non dá ruido. E xo ela, os dentes, mi madre querida, o duro é o blanco. E xo, ese, e xo ela, o blanco. Metí na boca, saquei os dentes enganchados na tableta. E eu, que meterías tú en tu boca, Rosita? Que meterías? Home, había 3 días que a pillei no cuarto de baño, vou botar as gotas pos ollos. E eu, quieta, que eu xa vin de longe que non é o bote, quieta. As gotas pos ollos, era o líquido de queimar as burrujas, que se botan nos ollos, xa dicía miña tía, xa dá traballo vendo, imagínate ceja que non aguanta. Bueno, eu digo, Mama Rosiña, ti, onde está o terrón? E díala, o que metí na boquilla dos desenganchados, eu, sí, na cociña, no terceiro queixón, a la boa terceiro. Cada paso subimos un nivel. Baixo, e digo, ai, eu xa me rei a rir, que eu, Mama Rosa, ti metiches isto na boca, e díala, qui é? Que eu, qui é? O terrón de Navidad, que é o terrón de Navidad. Vos sabedes o que meteu Villalai na boca pensando que era o terrón de Navidad? As pastillas dos chinos de encender a cociña de ferro. Ai, Mama Rosiña, que sepa encender o lume. E dímela toda seria, toda pensativa. Xa mo parece a min que o metín na boca e talmente me soupa gasolina. Miña tía asustada, que fixo? Madrilla, por favor, mirade por ela. Meteu as pastillas dos chinos na boca que tan teñen veneno. E di ela, ai, Dios mío, deixame ir, coela con cofrado, deixame ir á palleira. E eu, a que vas á palleira? Di ela, vou á palleira a jachar o veneno dos ratos, ese que ven nas bolsas amarillas e rojas, que tú a nai calquera día comio, pensando que son os polvorones de Navidad. Ela, tremenda, Rosa tremenda. Bueno, eu río moito con elas, me río delas que son o que máis quero no mundo, dúas están alá no mundo da verdad, como digo eu, e miña tía que nos queda, que é un tesouro na alegría. E non temos pena ninguna, que eu digo xa no meu irmán, pena ninguna. Morren os de vellas, miña nai adoptiva 93, miña nai 86, e miña outra tía vai para 95, que máis le pides? Hombre, firmo agora mismo, e tal como están elas, que están coidadas, están dixen a lotería, cala a boca. Bueno, vou contar, porque eu pasanme cousas con elas, pero tamén pasan a min. Porque a que non lle pasan cousas? Pasa que a xente de moita vergonza contar as cousas. Mira, aí atrás, fixen un vuelo, e tal, coa amiga, e íbamos a Milán. Entón, íbamos no avión, e dixo eu, Sofía, imos chegar a Milán a 12 da noite, está o hotel cerrado, vamos que ir aquí no avión e comemos algo. Entón, e polo menos non levamos a fame, que eu despois empezamos o estómago a retorcer, e eu tiño fame. E diré, pois pide algo, a ver que hai, pregúntale a ver se tienen algo, o tal, e pide algo. Xo, que lle pido? Mira aí no libro. Collemos o libro, empezamos a mirar, Ryanair. Que Ryanair non aterriza, xa vos dixo, cae de golpe. E cando chegou ao suelo, frena tan de golpe que unha veciña miña e se saltaron os dentes e se pillaron no aire, xa iban por así de diante. Cuidado que aquilo cae de golpe, e unha vez caín así, bum, aterrizando, mirei por detrás, e xe, caímos, e fixeron,
Xe, a mí caiu unha paletilla. A mí xe me caiu unha paletilla todo petazo. Pero bueno, íbamos para Milán. E digo eu, pois a ver, mira aí no libro. Miramos no libro. Combo. E digo eu, ai, el combo, será dominicano ou peruano, a ver que é este combo. E digo eu, que é este combo? Miramos e viña un Kit Kat, un café con leite ou unha bebida a elegir, e despois viña un bocadillo de xamón e queixo ou do que quixeras. E eu, pide isto. Mira o precio, 10 euros, está genial, pide eso. Collemos, miramos o couso, eu miro, ela mira, e pide yo. Al ven a zafata, van a tomar algo aquí los señores? E no, sí, mira, nos traes dos combos, una a mi compañera e outro a mí. E díala, vale, ahora un momentito, van a tomar bebida ou un cafecito con leche? E nos, no, tomamos el café con leche, e tal, e máis o Kit Kat, e tal. Vale, pues el bocadillo jamón e queso, sí. Ahora eso é calentito, verdad? E nos, sí, calentito, que bien, a la marcha ela, co seu carricoche, tiqui, e nos quedamos ali, yo, Sofía, xa ven, los Kit Kats aquí iban, sí, tomo Kit Kat, e máis dous o café con leite. Abrimos la mesita, puxemos ali arriba no avión, e quedamos ali esperando, a ver se ven o bocadillo, xo, Sofía, non comas, espera o Kit Kat, e tal, e máis o café, que toma café, tomamos de bebida máis por riba, e o Kit Kat de postre. Eu, agora espera que viña o bocadillo. 5 minutos chego ao bocadillo. Ven ela. Los bocadillos aquí, verdad? E no, sí, los bocadillos aquí. Dá o bocadillo meu, dá o bocadillo dela, eu paso o bocadillo dela, e quedo-me co meu. O dela non, pero o meu, con tan boa suerte ou mala suerte, que traía o precio. 3 euros. E digo eu, Sofía, mira aí canto vale o carajo do café con leche. E di ela, 3 euros. Digo eu, é o Kit Kat. 2 euros, sí. E eu, 3 e 2, 5. E o bocadillo 3, 8. Acábanos de fastidiar 2 euros a min e 2 a ti, Sofía. E di ela, no, eu que sí, non me lo precie aquí, somos tontos. Consuma. E di, no, me dá 8. Xeu, pois pídellos, eu non lle perdono, pídellos cos cartos. Son 2 euros, teo dos meus, eu antes de deixarlos para Ryanair, compro ese rasca e gana que dan polos que ofrecen no pasillo, e rasca e gana que me pode tocar 1 millón de euros por causa benéfica. E xa, yo non se los pido, que me dá vergüenza. Xeu, pídellos, ti son pídellos eu, Xela, pois pídeselos tú. Mira que os pido, Vale, ver se yo pido ou non yo pido. Tum, toco yo o couso arriba no couso e xa empeza o couso. Tum. Non tardo 5 segundos, xa ven a azafata. Hola, me llamaban, ¿verdad? E nos, sí, e digo yo, sí, mira, es que no sé qué te quiere decir mi compañera. Eu vou della, ela, ay, la madre que te parió. No, es él. E yo, no, Sofía, somos los dos, que vamos juntos, mujer, vamos juntos. Con noso castellano que me parece que íbamos cara allá arriba. Bueno, e digo yo, Sofía, explícale, mujer, que vamos juntos, tanta que expliques ti, como que explique eu? Esa tele empieza, mira, bonita, es que mi compañero y yo, ya verás, es que viajamos mucho. Entonces, pasa lo siguiente, era toda pija. Pasa lo siguiente, es que mira, nos trajiste el bocadillo y claro, digo, yo pregunto yo precio do Kit Kat, ela, ¿cuánto vale el Kit Kat? E dille ela, el Kit Kat, señora, le vale 2 euros. E dille, si lo compramos separado, claro. ¿Y cuánto vale el café con leche? ¿Cuánto vale el café con leche? E dille, el café con leche vale, señora, 3 euros. E dille, claro. Y mira, bonita, es que al bocadillo no le quitaste el precio y tiene aquí los 3 euros. E a azafata vira pa nós con a cara de aso que non pode con ela, agarra o bocadillo, quita o das mans e di, señores, 3E es el número de su asiento. Non me podía tocar a min o 27A ou 14H ou toca o asiento 3E. Eu pensei que era o carajo do precio do bocadillo. Eu metíme de jatas por debaixo dos asientos a vecino 28H. Cálame a boca. Cando baixaba, ainda me tocou así no lome, díxeme, non era el precio que eu, xa sei, sácateme de diante, xa está beixo que non se me quede coa miña cara ni para nada. Bueno, vamos contar agora un contiño xa último para rematar, e tal, para que non se fan a costa un pouco moi largiña, e tal. Mira, un conto que me gusta moito contalo, porque é que na vida non hai que ter complexos. Temos barriga, bueno, pois metémola para dentro, ou poñemos esa roupa de marca que me patrocinan a min estes cuidado, New Cotton, unha roupa buenísima, en internet. Meto publicidade. Bueno, o que iba. Resulta que fomos de viaxe con esta amiga Sofía e fomos para lá para Burgos. E chegamos a Burgos, e entón escollemos unha casa de turismo rural. E chega pola mañán, e ven nos traer o desayuno, porque hai sitios que os hoteles é buffet, pero que de turismo rural ven un chico que che ofrece. Entón nos chegamos ali, vou poñer aquí a mesa. E nós estábamos sentados na mesa e tal, e a coña colle e chega o chico con tan boa suerte, pois eu conto isto porque non hai que ter complejos na vida e leválos se os temos, leválos con moito humor e con cachondeo, e chega onde a nós, e o chico era tartamudo, tatexo, claro, e hoxe que todo nos afecta, todo, non se meter con ninguén, que tal, eu colle, el chega onde a nós, empeza, arriba salía a mesa, pon salir onde a nós, empézanos, bu, días, yunar,
Eu xe, non miro para Sofía, por se vir para ela vai pegar as risas, se movo para a risa se vai rir ela, porque ela rebenta e se mea, e eu xa non vou ni mirar para ela, por se miro para ela se vai pegar a risa, vai pegar a risa a ela, vai pegar a risa a mí e armámola. E digo eu, é un café con leche con sacarina. E di Sofía, ya lo mismo. Eu, Sofía, pero tú lo quieres sin espuma, que sempre lo toma sin espuma. Ela, sí, sin espuma. Marcho, di, ay, la madre que te parió, que me pegaba la risa. Pero tú, jolín, que le puede parecer mal, que es tartamudo, pobriño, y le puede parecer mal. E eu, que ya vai parecer mal contigo, soy simpático. E di ela, e se non le digas nada? Eu, hoxe non, pero mañán que xa teño confianza, fajolle unha broma. E di Sofía, non le hagas broma, Isi, que le parece mal, non le hagas... Xeo, bueno, hoxe non. A las tos de café con leite, gracias, e tal. Aparte, eu tatalexan ao meu lado, xa tatalexo eu igual. Eu xa parece que me contagio, tatalexar é moi contagioso, e tal. E volvo outra vez, ao día seguinte pola mañán, e digo, me galle ben, Sofía, fajolle a broma, volvo outra vez, os días, confianza, pasado bien. E xe, sí, pasámoslo moi ben, e tal, pero eu corteime, e dime Sofía, non dijiste nada, xe, non fui capaz, porque me ten cara de boa persona, e se le va a parecer mal, que tú llevas la broma moi bien, pero, xe, bueno, mañán fajo ya, xe, ao día siguiente, xe, oxe, por los míos que se largo, volva a chejar el, e chego de nós, bueno, os días, amigos, confianza, hoy, lo mismo, otra cosa para mojar. E eu miro así todo serio, eu estaba sentado, miro así todo serio, xe, eu espero que me vou levantar, levántome, xurvos que foi certo, boto a man por riba, eu levo comigo pa outra mesa que estaba igual a 5 metros, e díjolle, por favor, cando nos veñas a ofrecer o desayuno, ponte nesta mesa, porque onde te por sempre, ali onde estamos nós, non tes cobertura, jolines. E empeza a ir, la madre que te pani, Orió, te lo copio, marcha para a mesa doutros que había nunha mesa que igual a 10 metros, e empeza allí. Atención, la antena, cobertura, e tal. Por do lado, mexaban coa risa, jajaja, e nos, ai, que cachondo, pero cando marchaba, botou a man e dime, Isi, aquí, botou a man por riba e dime, oye, sí, Elves, aquí, me va a entender. Dijo yo, el ojo, vas a operar o facer un curso de logopeda, que vas a facer? Chamase Víctor, que vas a facer? E dime, no, nada de eso. Yo lo que vas a facer. Me voy a cambiar de compañía. Dijo yo, sí, señor, cámbiate de compañía para colla cobertura. Oye, que mil gracias por estar aí, mil gracias por hoxe estar aquí escoitándome, de reírnos un poquillo xunto, que disfrutemos destas festas, que volvamos á normalidade, distancias de seguridade, mascarilla, e como dixo eu, que siga a festa. Bicos que vos quero, vale? Un biquiño, familia. Chao. Ahora soy la cruz con que bendecir lo que hoy tendré que sacrificar. La palabra mágica con Aparta a estrada que vos quero, que se vía terriña. Que presumo sempre da estrada. el favor que nadie me va a pedir, la canción que no cantaré jamás.